esta profesión ten, pois dentro das súas prerrogativas e tamén dentro dos seus dereitos, e por que non, dentro das súas obrigas, a defensa da liberdade de expresión. Exercela, sin dúbida, molesta a moitos, que lles vai decir un político, e molesta moito a moitos que se exerza a liberdade de expresión, pero probablemente, con independencia de a que moleste, é un dereito irrenunciable para a propia sociedade democrática. Forma parte da nosa civilización, forma parte dos nosos valores, forma parte de entender a vida, forma parte de vivir e forma parte da sociedade occidental. E sin esa non se entendería a sociedade occidental.